Unha manchea de contos. Formaban a banda dos Cóxegas. Eran Laia, Guillerme, Marta e Álex. Amigos inseparables que pasaban xuntos todas as vacacións de Nadal. Unha tarde, Laia tivo unha idea moi boa. Atended un momento, por que non facemos un boneco de neve? Sí, berraron todos os outros ao mesmo tempo. E de seguida puxéronse a traballar. O boneco de neve. Fixeron unha montaña de neve e despois foron arredondeando ata que se converteu nunha bola moi grande. Fixérona tan axiña que se decataron de que dentro quedaba unha pá das pequeniñas, desas que hai a carón de todas as chemineas. Este vai ser o corpo, dixeron cando xa tiñan a bola grande de neve ben plantada no chan. Despois fixeron unha segunda bola máis pequena que o forzudo de Álex puxo enriba. Esta vai ser a cabeza, engadiu. Unhas piñas convertéronse nos ollos do boneco. Unha pola foi o nariz e 2 pedras os botóns. En un santiamén, o boneco de neve xa estaba acabado. Non pensades que lle faltan un par de detalles? Advertiu Guillerme. Que vos parece? A verdade é que o boneco quedara ben feito. Tiña unha bufanda de raias que lle rodeaba o pescozo e un chapeu vermello moi elegante. É un pouco virollo, pero é moi bonito, dixo Marta, lanzándolles unha bola de neve por sorpresa. Os 4 amigos comezaron outra guerra de neve que durou ata a hora de cear. Cando os nenos foron cear, todo quedou en silencio. Dándose de conta que quedara só, o boneco de neve comezou a estarricarse e a boquexar. De súpeto, viu un can que a pouca distancia sacaba a cabeza pola porta dunha caseta. «Vaia, e ti quen és?» preguntoulle. «Son Chispa, e ti?» contestou o can. «Eu son un boneco de neve e os bonecos de neve non temos nome», respondeulle entristecido o boneco. Unha vez feitas as presentacións, o boneco e o can puxéronse a falar. O boneco era realmente falangueiro. Só levaba un par de horas no mundo, pero xa tiña unha morea de cousas que contar. Pouco despois, cando xa tiñan un pouco máis de confianza entre eles, o boneco de neve púxose serio e díxolle a Chispa todo avergonzado. «Aínda non che dixen que é o que máis me gusta no mundo». «A min podesmo dicir», contestou Chispa. «Prométoche que vais saber gardar o segredo». De súpeto o boneco dixo: «Sabes cal é o meu soño, Chispa?» Confesou o boneco en voz baixa, como se se tratase do segredo máis importante do mundo. «O meu soño é ir ata o sol. Non rías. Sería maravilloso viaxar polo medio das estrelas e os satélites, atravesar a Vía Láctea, pasando a beira dos planetas e chegar ata o sol». «Pero iso é imposible. Non ves que te habías evaporar como a auga dunha pota?» dixo Chispa. «Chispa, dime, viches algunha vez unha cheminea?» «Sí, claro que sí», contestou Chispa. Por favor, contame como é. É certo que tiran lume pola boca como se fosen dragóns?» E Chispa contoulle como eran as chemineas con todos os detalles. «Mira, boneco», díxolle Chispa, «se estiras un pouco a cabeza has poder ver unha. Alá, na casa de Marta, detrás daquela ventá. Vela». «Ben, e agora vou para a cama.
que de tanto falar de lume colleume o frío. O boneco parecía hipnotizado mirando a cheminea coa boca aberta. E como estaba tan emocionado, pareceulle que o lume o chamaba dende a outra beira da ventá. Voume achegar. Vou ir aló. Parecía que o boneco se volvera tolo. Non o podía resistir. Intentaba camiñar, pero claro, non tiña pés. Se no canto dunha bufanda lle puxesen unhas zapatillas. Ben sabía que estaba cravado ao chan e que non se podía mover, pero a atracción que sentía polo lume era tan forte que parecía que as chamas se lle reflectían nos ollos. Foi entón cando non puido aguantar máis e comezou a chorar desconsoladamente. Ao día seguinte pola mañá, os 4 amigos volvéronse reunir no mesmo sitio de sempre, preto da caseta de Chispa. Non pasaron nin 2 minutos cando Alex se decatou de que o boneco de neve desaparecera. «Mirade, non está o boneco!» «É verdade, desapareceu!» exclamaron todos. Alí, no chan, onde o día anterior estaba aquel boneco de neve, grande e redondo, os 4 amigos só atoparon a bufanda, o chapeu e unha pá pequena de ferro medio agochada entre a neve. «Arredemo! Pero se é a pá da chiminea da miña casa!» dixo Marta toda sorprendida. «Como chegaría ata aquí? Meu pai volveuse tolo buscándoa e non houbo maneira de atopala. Que extraño!» Laia, que o pensaba todo, dixo: «Se cadra a pá quedou dentro da bola de neve e por iso se derreteu o boneco. O pobre do boneco sentía tanta calor dentro del que acabou desfacéndose. Ti que pensas, Chispa? Ti que estabas aquí, dinos, bonito, que pasou co boneco de neve?» «Uau, uau, uau, uau!» ladrou o canciño movendo o rabo. E mentres toda a banda ría pola resposta de Chispa, Guillerme aproveitou que estaban todos despistados para comezar outra guerra de neve.